descubrindo o noso pasado romano a partir da epigrafía. Un aplauso. Ben, boas tardes a todos. Efectivamente, eu vou falar de epigrafía. Supoño que a maioría de vos saberedes que a epigrafía é unha das fontes principais que temos nós, os historiadores da antigüedade, para intentar descubrir, como decía no meu título, o noso pasado histórico. Sei que pensaredes, isto está moi afastado de nós, está moi lonxe. Nós non temos nada que ver coa epigrafía. Fixadevos, neste edificio no que nos atopamos agora mesmo, temos 3 inscripcións. E pensaredes, lóxicamente, xusto debaixo dos nosos pés, literalmente, temos un xacemento romano do que despois falarei. Pero só 2 das 3 inscripcións son romanas. A terceira non o é. A terceira está xusto en fronte da porta. Quere decir que todos vos, cando entrachedes aquí, a bichedes, ou ao mellor non vos fixachedes, pero está aí. É unha inscripción contemporánea, unha inscripción exactamente igual que a que farían os romanos, unha inscripción na que se conmemora a inauguración do edificio. Tamén facemos, por exemplo, inscripcións funerarias, as lápidas que temos nos cementerios. Ou facemos, por exemplo, as inscripcións honoríficas. Son aquelas, por exemplo, nas que louvamos a unha persoa, as poñemos, por exemplo, nos pedestais dunha estatua. É exactamente igual que o que facían os romanos. Pero tamén é certo, a epigrafía non ten hoxe a importancia que tiña entón. Cando nos falamos do mundo grego, do mundo romano, falamos da civilización de epigrafía. E con isto o que queremos decir é que tanto os romanos como os gregos expresaban todo a través dos epígrafes. Epígrafe é a palabra grega, inscripción é a palabra romana para decir exactamente o mesmo. Iso que facemos sobre moitos materiais, sobre pedra, sobre metal, e outros que despois mostraré na miña intervención. Non ten importancia porque eles expresaban todo. Expresaban os seus sentimentos máis personais, por exemplo, as súas inquedanzas, os seus medos, as súas ledicias. Isto pode parecer non é tan importante. Un historiador se fixa nestas cousas? Sí. Veremos despois como. Pero tamén é certo, as outras que sí asimilamos o que é propiamente histórico, as leis, a administración, pero tamén a sociedade, a religión, a vida cotiá. Todo está reflectido na epigrafía. Vou intentar aquí mostrar, en primeiro lugar, a través duns exemplos moi concretos, e rapidamente, iso que dixen ao principio, a parte que pode parecer máis irrelevante e a parte máis seria da epigrafía. E despois, facendo xa alusión á segunda parte do meu título, descubrindo o noso pasado romano, falarei de exemplos concretos de Calaecia, mostrarei como a través de 2 inscripcións podemos saber un pouco máis sobre o noso pasado, neste caso, como dixen, en xeral en Calaecia, e despois en concreto da cidade de Lucus Augusti. Imos viaxar un pouco ao longo desta intervención. Empezamos en Britania. Esta é unha cidade que fixeron os romanos ao pouco de conquistar as illas británicas, ou de iniciar a conquista. Estamos a falar do século I, finais do século I despois de Cristo. Esta é a cidade na actualidade. Hai moitas cousas iguais, como vemos o trazado que conserva o trazado antigo. Isto que temos aquí, que son as antigas termas, as augas quentes, despois falarei delas, que tamén temos aquí, se siguen a explotar exactamente igual hoxe, e incluso o nome. Aquae Sulis é unha mestura perfecta dos elementos romanos e os elementos indígenas prerromanos. Aquae, augas. Sulis é a deusa que se adoraba aquí, porque isto, en realidade, era un asentamento prerromano, era un santuario prerromano. E como vemos, a denominación actual Bath é unha traducción literal de Aquae. Ben, como decía, o que temos aquí son unhas fontes quentes, nas cales tiñamos, ademais, é certo que era un santuario, pero non podemos imaginar un santuario ao estilo romano, é dicir, eles non tiñan un templo como este. Cando chegan os romanos e vemos esta reproducción, decimos, cambiaron todo. Non, todo exactamente non. E nos fixemos no frontón. Esta imaxe. Poderíamos decir, sí, unha imaxe romana, porque isto en realidade representa unha gorgona. Unha gorgona é un persoaxe mitolóxico que ten os cabelos en forma de serpentes, pero é un personaxe femenino. E se non nos fixamos un pouco, isto non é unha muller, é un home. Quere decir que os indígenas interpretaron
A idea original é a mesturaron ca súa. Iso que Tácito, o historiador do século II despois de Cristo, chamaba interpretatio. É unha mestura, como era unha mestura tamén o nome, ou como é isto que imos sinalar a continuación. Estas son as ofrendas que se atoparon recentemente nas augas do santuario. Se nos fixamos non somos tan distintos, porque isto que temos aquí son as moedas, tal como facemos hoxe en día, por exemplo, na Fontana de Trevi, facemos o mesmo. Solo que eles botaban moitas máis cousas, entre elas isto que está aquí. Isto é unha pequena lámina de bronce que se chama Tabela de Ficcionis. Isto é un exemplo, non é a mesma, é outra. En Bath atopáronse unas 130. Diremos, ao único lugar do imperio? Non. Este tipo de inscripcións a coñecemos en outros moitos lugares. A conocemos en África, en España, en as Galias. Pero aquí temos un número especialmente importante. Voltamos a mesma idea, o que decía, os sentimentos personais reflectidos aquí, e ademais a mestura do romano co indígena. Dociliano, sabemos polo nome, é un individuo indígena, non ten a ciudadanía romana. O mesmo que o seu pai, Brúcero. Seguimos co indígena, a deusa é Sulis, non é romana. Pero o texto está escrito en latín. E as fórmulas que temos aquí son iguais as que atopamos, por exemplo, como dicen, en África ou en Hispania. É certo que temos, por exemplo, elementos como este, involaverit, é latín vulgar, non un latín clásico, un latín bo. Pero as fórmulas son exactamente iguais, como digo, as que se farían noutros lugares. Ao mellor Dociliano non sabía escribir, o máis probable. O ben merca isto, que se o faga outra persoa, ou ben o copia simplemente. É curioso tamén, porque dentro disto que estou dicindo, que é unha mestura do indígena do romano, esta parte de aquí, cando empeza a decir, é unha maldición, como decía, temos moitas. Maldigo que enrebou a miña capa, era frecuente nas termas. Iso sabemos tamén por os autores antigos, roubabanche de todo. A miña capa, a expresión que utiliza é caraquelan, é un nome moi preciso. E a continuación di, todo aquel que pode verse afectado pola miña maldición, home, muller, libre ou escravo. Iso é propio da linguaxe xurídica, que ten que ser moi precisa. E no Dixesto, na obra que temos ao finais do século V despois de Cristo, se din, se ti vas a denunciar un roubo, tes que ser moi preciso na descripción do roubado. Iso é o que fai Dociliano. Me vou a ir a outro lugar de Inglaterra, da antiga Britania, agora imos ao norte. Isto é o forte romano de Vindolanda. Está situado xusto aquí, na muralla, no muro de Adriano. Se nos fixamos, temos muro de Adriano, muro de Antonino, coincide con dous lugares máis estreitos da illa. Do muro de Adriano estamos a falar xa no século II despois de Cristo. É importante porque reflicte xa un cambio no concepto de imperio. Xa non pensamos como antes, sempre podemos seguir a conquistar. E, por tanto, por suposto que temos fronteiras, pero esas fronteiras non son exactamente definidas ou perfectamente definidas. Sempre as podemos cambiar. Agora, cando facemos o muro de Adriano, xa non. Porque é unha estrutura moi complexa, de máis de 100 km de longo. É tamén un pouco contrario do Brexit actual. O Brexit é que os ingleses xa non queren formar parte de Europa, neste caso os romanos xa dixeron non os queremos dentro do imperio. Estou, por suposto, exagerando, porque os que estaban do outro lado eran un pobo chamados pictos, moi modernos eles, pictos pintados, é dicir, con tatuaxes, que en realidad atacaban constantemente a Roma. Ben, o muro, como digo, moi complexo, no que vemos que cada pouco tempo temos elementos defensivos como as torres ou, como dixen, pequenos fortes. Diremos, parecida a nosa muralla, sí, parecida a nosa tamén é moi complexa, a nosa mellor. Que de todos os xeitos está moito máis completa. Ben, no forte de Vindolanda atopáronse centenares destas pequenas tabliñas. Imos outro tipo, neste caso estamos a falar de tabliñas de madeira, escritas en tinta. E temos todo tipo de información, son moi breves en xeral, son moi difíciles de ler, como podemos ver, un tipo de escritura cursiva. Temos moita información, por exemplo, sobre a dieta do forte, sobre o que comían os soldados, sobre o material militar, sobre as súas campañas, sobre o que eles pensaban dos britanos. Pero tamén temos unha parte privada. Esta é unha carta privada, é un díptico. Temos que pensar o que sería, en realidad, estar nun forte na fronteira do Imperio Romano. Que cando os autores antigos, por exemplo, de un caso nos falan do que é isto, estamos a falar de Escocia, igual que hoxe, as terras devastadas nas que non hai agricultura, nas que non hai cidades, nas que hai bárbaros, nas que estamos moi alonxados, dende logo, do que sería o Mediterráneo
estou a pensar na Península Itálica, ou en calquera caso de Europa. Pero aquí seguimos a facer unha vida semellante a que faríamos se non estiveramos na fronteira. É unha carta de invitación para un aniversario. Claudia Severa, unha muller que dirixe a carta á súa irmá. Abaixo temos o home da súa irmá é Cerial, é o comandante do forte. Por lo tanto, pasamos o sentimento que veíamos antes da furia de Dociliano, neste caso un ambiente moito máis refinado, porque se estamos a falar dos que son os cabaleiros, o segundo estrato social dentro do Imperio Romano. Un ambiente totalmente distinto. Fixadevos. Só teño dúas expresións en latín. A día solenne natalen. Isto o atopamos tamén en un poeta como Horacio. É a expresión miña alma querida, mea ánima en latín, a encontramos en Cícero. A linguaxe é distinto, pero seguimos a celebrar todo, como digo, exactamente igual. Te invito a ti, invito a tua familia, a teus fillos. Esta parte que está en branco se corresponde con esta. A letra é distinta, sei que me diredes, non se ve. É distinta. E probablemente foi escrita pola propia Claudia Severa. É dicir, que temos o primeiro exemplo de escritura femenina en Britania e un dos poucos de todo o Imperio Británico. Ben, aquí remato co que serían ese tipo de inscricións que podemos decir son as máis personais, son as que refleten, como decía antes, as inquedanzas, os medos, as angustias. Agora imos ao serio. Neste caso, as leis que temos no Museo Arqueolóxico Nacional de Madrid son leis municipais. Só conservamos, ou prácticamente só conservamos, algunha máis hai, pero só conservamos este tipo de leis aquí na Península Ibérica, na parte chamada bética. É fácil saber cal é a partir do equipo de fútbol, fundamentalmente. É dicir, estamos a falar de Andalucía actual, non exactamente, pero máis ou menos. Non temos as leis completas, temos as leis procedentes de 4 cidades. O que ocorre é que no momento no que se analizaron, poido saber que en realidade as leis son iguais. E, por lo tanto, se temos a primeira parte de unha, o intermedio de outra, o final de outra, podemos ao final reconstruir o que son as leis fundamentais desas cidades. O temos todo. Sabemos como os romanos regulaban as eleccións, regulaban o nomeamento de patronos, a xente que as protexía, regulan as magistraturas, as infraestructuras, todo. Vou sinalar só 3 aspectos. Nos fixamos o tipo de letras é totalmente distinto, unha letra prácticamente perfecta, todas as letras son da mesma altura, os renglóns van totalmente rectos, e fixadevos neste caso que estamos con unha norma contra a especulación urbanística. Non podemos destruir unha casa se non a facemos máis ou menos exactamente igual, e se non as penas que se corresponden son estas, moi precisas. Ou, por exemplo, esta outra na que se fala da publicidade da lei. É importantísimo, porque o que estamos a decir aquí, esquecime de decirlo en principio, isto é o mesmo que se lemos o Doga, ou se lemos o BOE, porque os epígrafes son sempre documentos orixinais, esa diferencia, por exemplo, cos textos literarios. A publicidade da lei ten que ter moi claro que temos que ter exposto sempre de xeito permanente a lei. Pero fixadevos, por exemplo, cando se din teñen que estar publicados de modo que se poida ler facilmente dende a rúa, claro, porque eu podo poñelo no 3º piso, entón quen o lee? Ninguén. Non, se ten que poder ler. Diredes, non todo mundo sabe ler ou escribir, non, pero podo ter alguén que me lo pode lerlo para min. Isto implica a igualdade ante a lei e a obxectividade da lei. Non me poden aplicar calquera cousa, porque eu podo decir, a lei din isto en tal capítulo. Medidas anticorrupción, nos gustaría moito aplicarlas como eles, efectivamente. Outra vez, a linguaxe xurídica. Non podemos facer un arrendamento de bens sin ter en conta que aquí menciona os 3 principais magistrados da cidade, Dumbiros, ediles, cuestores. E a continuación, de xeito moi preciso, non decimos simplemente a familia, decimos o fillo, o neto, o pai, o avó, o irmán, o escribo, o subalterno, é dicir, todo. Sigo dentro da administración. Bahía de Nápoles. Isto que temos aquí é o Vesubio. E aquí temos Pompeia, Herculano, que todos nos coñecemos. Estamos aquí. Imos agora, dentro dese ambiente serio, esta é a visión da cidade, sempre con Vesubio ao fondo. Imos agora un tipo de inscripcións distintas, son os chamados tituli picti. Son inscripcións que están feitas nunha parede, que están dibuixadas.
Temos case 3.000 inscripcións que son inscripcións de eleccións, o que se chaman programata, o nome é noso, non é da antigüedade, lóxicamente. Nos os queixamos de que facemos moitas veces eleccións, eles as facían cada ano. É dicir, só duraba un ano no cargo cada persoa e podía repetir, por suposto, pero tiña que presentarse de novo. Temos casi 100 inscripcións do mesmo individuo, Neo Elvio Sabino. Case 100 do último ano, lóxicamente. Se nos fixemos, as colocou nas dúas vías máis importantes e noutras zonas que tamén son moi frecuentadas, por exemplo, as zonas da prostitución. Isto é a típica inscripción electoral de Pompeia. O que teño, estou a referir a esta simplemente din o nome e o cargo, a edil. O que teño aquí é literalmente o que pon. O que teño abaixo xa é desenvolvido o texto de arriba. Isto para que digamos que a partir do WhatsApp temos as abreviaturas. Isto xa comezou antes e non hai nada novo. Pido vos que lhe sedes edil a Elvio Sabino, digno da República, un home bo. Esta é un pouco longa. Normalmente poden ser máis breves, se digo, esta simplemente din fulanito edil. Neste caso decimos que é bo. Elvio Sabino, que non coñecemos de nada, excepto desta inscripción, é un individuo que fixo un esforzo enorme para ter 100 inscripciones en todos os lugares de Pompeia. Pero fixádemos, non todas son iguais. Por exemplo, nesta inscripción se pide o voto 3 veces para o mesmo individuo, Marco Cerriño Batia, pero piden os dormentes, os últimos bebedores, os ladróns. Co cal o que estamos facendo é identificar a Batia como unha persoa bébeda, unha persoa que non traballa, durme todo o día, unha persoa que é un ladrón. Ben, imos agora xa a información sobre Calaecia. 2 exemplos vou poñer. Facho de Donón, case 200 metros de alto. Unha vista, como podemos ver, impresionante. Estamos nun castro que ten unha peculiaridade, e é que se atoparon nel, isto que temos aquí da última campaña, o que está marcado en blanco, son inscripcións. Atopáronse preto de 1000 inscripcións dedicadas ao mesmo Deus, Lar Berobreo. As inscripcións están feitas por indígenas. Son prácticamente todas iguais. Estos son estelas, isto que se chama unha pequena ar, un pequeno altar. Nos dá dous interesantes aportacións, ou fai dous importantes aportacións para a nosa historia. Primeiro, probablemente isto non era un castro non que se habitaba, era un santuario, era algo así como a Santiago de Compostela da antigüedade, porque 100 inscripcións non as atopamos en ningún lugar. Estou a falar dun asentamiento prerromano, pero que se mantén durante a época romana. Isto quere decir, non temos a datación exacta, quizáis do século II, III, despois de Cristo. Isto quere decir que despois de levarse a 200 anos dentro do Imperio Romano, seguimos a ter as mesmas divindades. Sí. Isto indica como o Imperio Romano só controla aquelas cousas que son importantes para o seu mantemento, pero noutras deixa unha total liberdade. O Lar Berobreo que nos está a indicar é, dunha banda, o concepto de imperio, a naturaleza do Imperio Romano, e de outra banda que sempre que pensamos, nós temos centos miles de castros en Galicia, é certo, pero nin son todos da mesma época, nin, sobre todo, como digo, teñen todos a mesma función. Non digo que tiñamos moitos santuarios, pero probablemente outros terían funcións religiosas ou de outro tipo totalmente diferentes. Por lo tanto, nos axuda a percibir a cultura castrexia e a cultura galaico-castrexia dun xeito distinto. Si vou agora unha inscripción que se atopa moi preto de nós. En realidad atopouse a uns 20 km de Lugo, pero agora está no Museo Provincial. Isto é unha mestura perfecta do romano e do indígena. Comenzo polo romano, a pana, a difunta, nome indígena. Ambolo, o seu pai, indígeno. O seu irmá, que é o que fai a inscripción, indígena. Por se tiveramos dudas, Castelo Miobro, é dicir, do Castro Miobro, non o coñecíamos ata de agora. E céltica supertamárica, quere dicir que ven da zona de Noia. Ben, todo iso é indígena. Estos individuos non son cidadáns romanos. Está feita tamén a mediados ou finais do século I despois de Cristo. Ata aquí chega o indígena. E agora empezamos co romano. Non sabemos quen son,
porque son 4, e poderíamos decir, xa temos a pana, a ambolo, a pano, sobra un. Pero é a súa familia, iso é evidente. E se nos empezamos a fixar, vemos, o peinado é romano, os adornos que temos aquí son romanos, e eles visten a romana. Isto é o que se chamaba, volvo para atrás porque quero ensinar unha cousa máis. Isto que se chama autorromanización. A estela mide 2,80 metros de alto. Se nos fixamos, esta é a parte que estaría pensada para ficar na terra. Todo outro se vería. Temos isto que está aquí, que se chama o campo epigráfico, onde está a inscripción, está perfectamente feito. Quere decir que esta xente vino desde o Castelo Miobre, desde a costa, ata Lugo, para probablemente vivir aquí en Lugo, fixo esta inscripción que debería chamar a atención a todos os seus vecinos. Imaginadevos o que era ver isto en medio do campo. Era algo increíble. E tiveron o cuidado de facerla a la romana. E o caso contrario do que vimos antes con Verobreo. Por suposto, non vou a irme daqui sin falar do que temos xusto debaixo. Se non o coñecedes, pois invito a coñecelo. Non sei que está pechado, pero sin a partir de mañán. Isto é o xacemento romano que temos debaixo, o Mitreo, que a súa magnífica inscripción. A inscripción nos dá unha información, cada unha das liñas que lemos nos dá unha inscripción moi precisa. Fixadevos, xa sabíamos pola estrutura do xacemento, pola estrutura arquitectónica, que iso era un mitreo, pero por si tivéramos dudas, temos aquí a adicación a divindade Mitra, unha divindade de orixe oriental. Pero tamén coñecemos o nome do dono da casa, Gaio Vittorio Vittorino. Sabemos tamén cal é o seu estrato social, a que se dedicaba, a súa ocupación, é centurión da Lexión Sétima. Non estamos a falar dunha persoa demasiado importante, pero si dun estrato social, digamos, intermedio. Seguimos e descubrimos, gracias á inscripción, que aquí había unha statio lucensis, é dicir, un posto de cobro de impostos. Isto xa non é tan bo. E, se seguimos abaixo, vemos unha relación moi peculiar e moi curiosa, non é única, non é única no Imperio, entre o dono da casa, Gaio Vittorio Vittorino, por suposto cidadán romano, e os dos libertos. Os libertos son individuos que han sido liberados da escravitude e, lóxicamente, na maior parte dos casos, toman o nome a partir do seu amo. Segundo Víctor dice os libitorios, a partir de aquí. O que asumen é o estatuto xurídico do seu amo, quere dicir que pasan a ser cidadáns romanos. É curioso porque non son os libertos os que adican a inscripción ao seu amo, sino ao revés, o cal indica a estreita relación que había entre eles. Ben, non teño tempo para máis, pero sí, polo menos para que teñades a curiosidade de ir ao Museo Provincial. Porque todo o que sabemos da cidade de Lucus Augusti, dende o punto de vista social, da administración, da política, da religión, absolutamente todo o coñecemos gracias a inscripcións. Non temos outra información. Non valen nin as moedas, nin os xacementos arqueolóxicos, nin os escasísimos textos literarios que temos de outros autores, por exemplo, de Plinio. Só o podemos saber a través das inscripcións. E temos maravillas como esta, por exemplo, que a única inscripción que existe en España na que se menciona un mestre que adica a inscripción a súa discípula carísima. Esa expresión non existe máis que aquí. O mestre era o seu pai, precisamente. Ou, por exemplo, esta na que nos fala dos membros da administración de Lucus Augusti, que son de orixe grego, e que, fixadevos, a inscripción a fan en latín, pero declinan en grego o seu nome. Ou, por exemplo, esta inscripción, para mí unha das máis fermosas que temos aquí, de unha perruqueira, de unha escrava privada, non productiva, pero que ven ni máis ni menos que de Turín, de Augusti Taurinarum. Obtemos, por exemplo, nomes de divindades indígenas, de novo, que só existen aquí, non as temos noutro lugar aparte de Lugo. Ou, por exemplo, isto, que é un tratado de hospitalidade entre indígenas, é dicir, unha especie de tratado de paz, no que si nos imitamos os romanos, como podemos, pois facemos o texto, tamén isto ten forma de un templo romano, pero ninguén sabe esta cabeza de onde saiu. De logo romano non é. E tampouco sabemos de un dos individuos que está aquí. O xa, remato. A inscripción do primeiro lucense coñecido, que en realidad era a primeira lucense, e que aparece nesta inscripción funeraria. Ben, gracias.